Con outra voz, con Félix Jorquera. Radio Voz. E na nosa sección do palco, hoxe estamos en Ortigueira, pasada semana estábamos na provincia de Pontevedra, nesta ocasión na da Coruña, en Ortegal, nunha vila de historia, tamén de moita historia musical. Carlos Dieguez, o noso convidado e o director da Escola de Música Municipal de ali de Ortigueira. Carlos, que tal? Bo día. Bo día. Ademais, neste 2025 estades precisamente celebrando os vosos primeiros 25 anos de historia, non? Pois sí, estamos celebrando os nosos 25 primeiros anos de historia e, como ben sabes, pois Ortigueira é terra de músicos, ten moita historia no noso concello. Bueno, cal é a historia desta Escola de Música e como está na actualidade? Cantas especialidades impartides? Bueno, pois mira, a historia da Escola de Música comeza no ano 2000 para, desde o Concello de Ortigueira, pois darlle, pois digamos, ter unha escola recoñecida pola Xunta, a única escola de música recoñecida pola Consellería, para poder impartir ensinanzas e darlles, pois digamos, aquí sabes que terra de bandas de música, de corais, de grupos de tradicionais, de bandas de gaitas. Entonces nós damoslle moitos paus, damoslle desde a música tradicional, a música de banda, o rock and roll. E bueno, temos en torno a 150 alumnos para este curso. Caramba, 150 alumnos. De todas as idades, non? Entendo, Carlos. Sí, desde os 3 anos damos clases de música en movimento, que son o xardín musical, non? Para esos nenos que queren empezar. E temos xente pois, de sobre 84 anos. Entonces, eu sempre digo que a 303 anos teñen praza. As escolas de música mudaron moito nos últimos tempos. Eu creo que mudou globalmente a aprendizaxe de música, que se fixo moito máis atractiva para a xente en décadas. Non sei se compartes esta idea. Sí, ten en conta que, bueno, que desde os anos 90 en Galicia, non, pois creáronse moitos conservatorios, non? Entonces, digamos, o que a música académica para conseguir un título sempre vai polo conservatorio, non? E as escolas de música é un pouquiño máis música en familia. Aquí temos casos de xente pois que ten neto, fillo e abuelo, non? Dentro da mesma familia, cada un pois facendo o que pode dentro do seu nivel e dentro pois o que busca, non? Dentro da súa especialidade. Entonces, as escolas de música é unha actividade non só musical, senón tamén é social e cultural. E xa comezou o curso 2025-2026 ou estades en proceso de matrícula? Pois comeza mañá. Entonces estamos dando os últimos retoques, e despois no mes de outubro inda abrimos máis plazo porque queremos chegar a zonas rurais, non? Digamos as parroquias. Entonces Ortigueira ten moitos centros sociais destas antigas escolas sabaneras que é un luxo telas, e vamos a impartir tamén nas parroquias pois obradoiros de pandeireta, obradoiros de música tradicional e de cantareiras, non? Para chegar incluso a máis xente. Cales son as especialidades, os instrumentos máis demandados? Pois mira, normalmente, como en todas as escolas de música, son a guitarra e o piano, non? Pero depois temos vento madeira, que son instrumentos de banda, clarinete, saxofón, vento metal, como trompeta, percusión, batería, bueno, gaita, damoslle moitos paus, como te dicía. E cantos profesores? Pois somos seis profesores a tope, seis profesores... Sí. Que intentamos chegar. Despois tamén temos grupos dentro da escola de música, non? Porque o importante da música é, como sempre digo, un neno que vai xogar o fútbol, unha nena, pois se non entrenas, pero se non hai partidos, entonces tamén temos pois unha actividade musical, temos a banda da escola, un coro da escola, grupo tradicional, entonces esta parte do que son as clases académicas, non? Pues facemos actividades extraescolares e facemos concertos. Bueno, hai algún xa programado? Ou como está aínda principiando o curso, non temos datas asendadas. Temos algunhas xa, sí? Sí, temos programado o concerto de Nadal, o típico concerto de Nadal. E despois tamén desde esta escola de música, con tanta actividade da asociativa, tamén da asociacións, nós na escola de música, para esa xente que está esperando cal é o seguinte concerto, nós temos unha canle en YouTube, non? Que Ortigueira Música Televisión. Entonces gravamos e imos durante todo o ano imos subindo vídeos ou facemos un podcast. Entonces é como deixarlle a xente, non sabes, o caramelo na boca para que veña o seguinte concerto, non? Moi ben, o sea que tedes concerto nas redes permanente, non? A xente pode acceder ao vosso traballo. Bueno, pues dende nenos ata seniors, pasando por esa escola de
música. Como son os repertorios que ofrecedes neses concertos? Claro, tamén depende da agrupación, se xa de música tradicional ou de outros estilos, non, Carlos? Claro, os estilos son moi diversos. Dentro da música tradicional, pois é o típico repertorio galego, incluso, como ben sabes, o Festival Internacional do Mundo Celta tamén nos influe, non? De chegar pois outros perfiles de música pois irlandesa, escocesa, non? Abrimos tamén abanicos a música. Despois, en canto aos coros, pois podes tocar boleros, cousiñas así. E despois os nenos, as nenas que van a canto moderno, pois claro, aí buscan xa non rock and roll, iso parece que queda un pouco máis antigo, non? Sí. Entonces son as cancións xa máis as que sonan na radio, non? As que poñedes na radio. Moi ben. Entendo que a esa escola acuden xente tamén de outros concellos limítrofes ou exclusivamente os censados en Ortigueira, Carlos? No, temos xente pois que ven desde a provincia de Lugo, de concellos pois limítrofes, non? Tamén do abanico de San Sadurniño, Neda, o sea, abarcamos non só Ortigueira e Ortegal, senón tamén pois digamos que en algún caso pois un poquinho máis alá, sí. Fíxate, pois atraídos polo voso bo facer. E entendo tamén que cando remata o curso facedes o típico concerto de fin de curso, non? Onde, sobre todo, os pais pois gustalles ver a evolución dos seus fillos no seu correspondente instrumento, non? Sí, o concerto de fin de curso sempre é motivo por eso, porque participan as agrupacións, porque dun en un bajaríamos 3 días, non? Pero sí, é motivo porque se ve o reflexo do traballo de todo un ano escolar, non? E como gravamos, como te dicía, pois de ese recordo dese concerto, pois ainda prosigue no seguinte curso, non? Entonces, bueno, pois deixase ver a labor no tempo da escola. Como director, supoño que será gratificante saber, pregunto, non? Que alumnos que pasaron por esa escola convertíronse, pois, despois en músicos profesionais. Seguro que hai algún caso, non, Carlos? Pois, mira, sí, temos un estudo feito aquí a nivel local dos últimos anos, falo desde os anos 90 hasta agora, non? Que contamos con 47 profesionais que terminaron a súa carreira e que se dedican, pois, desde profesores de conservatorios, escolas de música, banda municipal, orquestas sinfónicas ou de colexios e institutos secundaria. Entonces está ben que do pobo, non? Saliran 47 músicos profesionais nestes últimos 20 anos, pois é unha boa media, De verdade que sí. A nivel de económico, sodes municipais, polo tanto, o sustento será o propio concello e as matrículas e pouco máis. Ou tedes algún tipo de fonte de financiación engadida, Carlos? Sí, bueno, a escola municipal precisamente o concello, non? Que se encarga da parte dura, non, do presupuesto, a parte, digamos, complexa de xestionar todo o que os gastos de edificio, personal, pero, bueno, contamos con subvencións, contamos con programas que nos apoian desde a Diputación da Coruña e tamén desde a Xunta de Galicia. E despois outra é a partida das matrículas, pero, bueno, dentro do prezo que hai por Galicia, pois é unha escola moi económica para o alumnado, non? Tedes espazo en internet, quen quera coñecervos pode dirixirse a como era o voso ortigueiramusica.com, efectivamente. É moi fácil, ortigueiramusica.com. Aí poden ver, pois, eso, todo o noso traballo que temos feito, está no canal de YouTube, tamén temos en iVoox, Spotify, bueno, temos aí, estamos modernizados nese senso, non? E aí poden conocernos. Sí, e quen quera ter un achegamento a como soa, pois imos escutar unha peza que creo que presentes. Bueno, a audiencia de voz está familiarizada con este Quen poidera namorala, o poema de Álvaro Cunqueiro que nos 70 musicara Luis Emilio Batallán. Por que esta peza e como é a vosa interpretación, Carlos? Bueno, pois é unha peza que interpreta o grupo celta da Escola de Música xunto co alumnado de coro, non? É un arranxo que pode escoitar, pois eu creo que é moi rico, non? A nivel armónico. E, bueno, nós tamén queremos sempre recuperar e divulgar, nesta caso é unha canción xa coñecida, non? Pero que sempre queremos divulgar, pois, o noso patrimonio. Entonces creo que é un bo exemplo, non? Do repertorio que facemos na escola. Sen dúbida. Así soa a Escola de Música Municipal de Ortigueira que dirixe Carlos Diéguez, que tivo a ben estar connosco neste palco de Con Outra Voz de Radio Voz. Grazas e a atender a ocasión. Graciñas.
voz